Villa de Castro e atópome no CRD de Vigo. Escoitade, pareceu-me oír as campás de Bastavales. Mais non creo que se escoiten dende aquí, dende Vigo. Estou abrallada dos avances da ciencia e da tecnoloxía. E tanto que ata me estou a gravar cun móvil. Dáseme bastante ben, non? E iso que hoxe cumpro 189 anos. Grazas por acollerme con tanto agarimo neste centro residencial docente de Vigo. É unha maravilla. Xa me despido. Ata sempre.